Ruta Laza 2025. É eléctrico de todo, é algo eléctrico. Como van os eléctricos? Claro, vai a broma. Dime. Xabón ten igual un año. Aí na casa. Ah, aí. Cuánto de todo. Encima. Vale. Venga que estoy aquí en un sitio complicado. A ver tamén. Por o chamar no momento xusto. Su puta madre. Cajo na puta. Para grabar, sí, porque así desde... Ahora, déxame revisar aquí, claro. Porque esto está bonito, ¿eh? Espera que colla o móvil. Non lle des hasta que colla o móvil. Espera. Claro, pero... Muy bien. Pois aquel día casi se fixo a ruta do revés inteira. Claro, vai a broma. Ese é eléctrico. Este non é eléctrico de todo, é algo eléctrico. Hostia, como van os eléctricos? Sí, seguro, se costan lisas e molladas. Tamén terás que por a estación. Eu xa as puxen antes de salir da casa. E a tracción tiñamos onte pola noite. Hostia. Levábamos unha tracción. Hoxe non tras a señora controla, te. Tiñamos unha atracción onte
Onta noite anduvemos eu e o Orvaldo traccionando. Vale. A ver se chega, non vai entrar en el que aquí. Avisa, ¿no? Vai! Vai! Vas ben. Ou dalle gas e empurra para baixo con el. As vacas gordas non é fácil de arrastrar, ó. Si, o GR hoy 61. Non, se descoloca moito. Mira que ben vai para baixo, Moncho non se perde unha ruta e está en todas. Ou en todas. É un RD28 eléctrico de Moncho. Mira que os RD28 veñen botando fume. O motor eléctrico que ten detrás. Xa bota fume, xa. Pero non, vai moi ben e non bota fume, Vai moi ben o coche. RD28 manda. Un poquinho, pero por aí, é difícil, Vai para atrás. É que arrancar de aí é moi difícil. Sí. Dalle, sin medo. Engancha. Ai, se enganchas o móvil, engancho eu, dame igual. Cando estén as rodas de diante arriba xa está. Sí, tenía que salir un pouco polo monte, se é capaz. Un pouco a izquierda, Moi ben. O fixo de puta madre. Me cago en Dios. Atravesouse moito, sí. Viña rápido, Sí, viña con unha velocidade que non vexas. Me cago en Dios, colleulle.
Pero viña ben, Ui, que pouco lle faltou. Que pouco lle falta. Meteulle outra, pero non lle... Ai, recupera. Se lle recupera, sube. Non lle faltou unha. Pero bueno, xa buscou outro sitio. ¡Buen Dios! Es puede perder el subido antes. ¡Hostia! Trompei un pau, sí. Outro. De costa arriba.
Aí. Xa, pero hai unha pedra, pero non, por aí non. Mais en diagonal. Correcto. Ou como máis pa aquí. Como molan estes coches eléctricos. Arrancou floxo, pero é por aí. Aí, máis rápido arrancando aquí e subía. Está como un rayo. Sí. Ahora sube, está arriba. Muy buena, está arriba. Muy buena. Pero como anda, segunda reductora sin aire. ¡Para! Pero segunda reductora sin aire. No tanto. Bueno, sí, bien. Pero lo tiene bien. Si el motor de serie, sí, bueno, programado y tal, preparado, pero motor de serie. No, ahora lo tiene colocado, Ahora no lo tiene más el coche, Y non sales para ningún lado. Xa, pero os aletines van ao carallo. Ai, bueno, isso é outra cousa. Arranca co freno de mão. Cuidado, ahora sí que cuidado. Y de antes está en aire. Ahora ya está colocado, ahora colocó. Vale. Me cago en Dios cómo arranca un puto coche en segundo. Es espectacular, porque mira que un coche que... Me cago en la subida a la Virgen. Mais atrás. Vale, dirección izquierda. Déjate mirar ahora atrás. Vale, déjate mirar. Déjate mirar hacia atrás. Vale, gira dirección. ¿Qué?
ver, prova a arrancar. Diante non tira, Sí, non sei se é o liberador ou algo, pero algo rompeu. Fijo. Liberador, pode ser? Ninguna. Non tira ninguna. Hostia, pois ninguna. No, no, imposible. Non... Hai un stand... No, máis alá, que che vai caer, máis arriba. Mete o morro máis arriba un pouco. Aí, aí. Mira para diante. Que mo... Treino, Diego. É um tempo aí. Vai te Marcelo, pode se controlar.
¿Quieres ver lo que hay? Para, Diego, vas a complicar, Para, que vas a cachar. ¡Para! No cago en Dios. Bueno, pues un pouco de inercia pas... No, pasaba. Si non cortara, oi, aí xa... Some. Cuidado. No, ahora se caeu. Ahora xa, para allá, ahora hai que enganchar un cable. Uf. Ahora vai pa polo rodeira. Ahora ve. Tira a roda así como está girando, e abre máis. Hombre, o terra, o mellor a vai levando, costa abaixo, que eso pesa, Eso é como unha paleadora, O diferencial está clavado na terra. Sí. Vai. Pero hai moita terra debaixo. Home, cable.
Bloquea. Non me pisa. Nada máis adiante, que vaya un pouco adiante, claro. Claro, xa está onde estaba, joder. Joder, macho. Que ben van os caps, Tarena, cago en Dios. Tira o winch, cuidado. Feta de 30 que ben vai. Que apoye atrás. Penso que arranca ben. No, pero arranca un pouco para arriba, con ganas. Ves? No, xa está, xa está. Si xa está chan. Si xa está chan. Xa ti vas vendo. Cago no cascar da vida. Me cago no... Está ardendo, está ardendo. Está ardendo ali, Non se ve o coche, mas está ardendo. Dalle xa, Diego. Vente atrás un pouco. Vai. Ahora sí. Bueno. Que veña máis atrás. Non escapa, non? Ahora sí que cruzou. Ahora sí que cruzou e máis. Ai non, ven o sitio. Ahora, ten que baixar, non? Sí, non é fácil. Ahora, baixa máis. Dalle xa. Si bloqueo de diante non vai a dar subido, Cambia todo. Máis atrás. No, vas ao rego outra vez, Aí sí. Se o de cambiar a segunda non era boa idea. Para que cambiou? Si va ben, subía, agora. Si, non sei que carallo cambiou aí. Quería coller máis inercia, pero iba ben, joder. Porque a primeira non é tan corta, vai bastante largo. Chégalle. Piche palier. Como cinética fijo, que engancha, así. Non sonou un golpe forte, o grupo sona, cando rompe. Sí. Sí. Vamos a chatarra. Venga. Chatarra, sí. A ver, ¿qué? Claro, que baixe para atrás. Claro, o que digo é que suba por onde subiches ti. Por aí está feito, ahora se ve, polo menos o que hai, antes non se vía, carallo. Agora o ver se cambia de cojones, xa ves con...
aquí, pero bueno, eres un país de a miña ficha, eu como vivía xe tome, que foi un coche perto. Mellor solución que Winchar, acabamos antes. Pero as barras iso... E ainda agora na parte de atrás, vou ya claro, vou fer unha chapa, claro, chapa. No, pero non creo que lle dé moito moi forte, sube ben. A ver, sube mellor encendido, tío, que a cosa irá pajado. Ves, encendido sube mellor, que que non. Aí debaixo. No, escoita, aí debaixo onde está a soldadura. Vai, a volta por arriba, ou queredes baixar? Quen ven? Ah, hostia, que non o vexo. Eu igual subo por este, aí. Ah, por a da outra vez. Bom. Mira este ben chulo. Vidros ou 4 coches máis abaixo. Mira, vai a mão por a ventanilla. Já parece que o que eu sei, só vai por a ventanilla. Este ten geometría tamén variable. Vai moi ben, Vai ben en la medida. Home, claro que o leva ben. Todo vale. Todo vale. Todo vale. Todo conta. Todo vale. Que ben subiu, Abrimos a nós outro día. Entón aí xa sabe onde están. Aí por a dereita, aí non andamos chegando a pista. Non.
Hai que cambiar aí, non? Xa non se mete. Xa non se mete nada máis, non? A ver se te subido. Por de frente. Sí. Vamos. Saca el aire. Arranca desde ahí. Baixa de todo. Estuvo el intentando matar. Espérense que los